Prefeitura adicámonos ao que é a xestión integral do patrimonio cultural. A nosa actividade está ligada á elaboración das memorias, á petición de proxectos, á xestión en gabinete do material das excavacións, as propias excavacións, pois ao control e seguimento de obras, no cambio de sumidoiros en cascos históricos. Para preparar as visitas, por exemplo, dedicamos moitas horas a recoñecer o recurso, a investigación e a documentación para crear esa visita. No ámbito da didáctica, pois tamén o que é a difusión, neste caso colaboramos ca Universidade de Vigo na difusión do grau de Historia. Temos varios proxectos en marcha, a limpeza e a posta en valor do Castro Mao, un xacemento arqueolóxico do Concello de Celanova. Vimos de rematar tamén a excavación arqueolóxica do Castro da Saceda, e vimos de rematar a posta en valor dunha ruta interpretativa no Concello de Baños de Molgas. A nosa nena mimada que armea o conxunto arqueolóxico. Actividades de dinamización aquí xusto no Festival Internacional de Xardíns. Digamos que cando creamos a cooperativa, o traballo que viñamos facendo ata ese momento tiña como unha parte moi básica, como calquera outra empresa que se dedica ao sector arqueolóxico, que era a que levaba eu, e o meu compañeiro Manuel, bueno, pois tiña en mente facer algún proxecto empresarial arredor do turismo, non? Despois fomos engrosando máis xente á cooperativa, chegaron Begoña e Noemí, que viñan a aportar tamén, digamos, experiencia nos eidos do turismo e introducir tamén esa parte de formación. Entón, a proposta, digamos, teórica sobre que servizos dá a cooperativa chámase a cadea valorativa, non? Temos a capacidade de levar un proxecto dende o inicio ata o final, dende a investigación máis básica ata a súa posta en valor e retorno social, non? Temos unha máxima que é todas as demandas, todas as necesidades que teñamos de externalizar servizos que non podamos acometer nós, digamos que a premisa era que, digamos, primeiro dentro do círculo cooperativo, e no caso de que non pudiéramos atopar aí ese servizo, pois o buscaríamos noutro lugar, non? Dende que nos creamos a cooperativa, pois eses servizos poden vir directamente dende a xestoría que ten Xeitura é unha cooperativa, ata o seguro de responsabilidade civil da cooperativa, tamén parte de outra cooperativa, ata o banco, que é algo máis complicado de encontrar, tamén entendemos que sexa unha cooperativa de crédito. E despois, no que se refire á elaboración de proxectos, á implementación de proxectos, pois tamén sempre que necesitamos digamos, colaborar para presentarnos a calquera iniciativa, intentamos que sexa primeiro a cooperativas, non? Dende que Xeitura, bueno, creouse como cooperativa, descubrimos esa outra posibilidade que era da economía social, eses outros valores, non? Bueno, pois moito máis próximos á nosa forma de entender esta actividade, onde as decisións iban a ser tomadas de forma horizontal, onde non iba a haber xefes, onde, digamos, a equidade, non? A conciliación, a capacidade de comprender a empatía cos outros, bueno, cos outros traballadores da cooperativa va a ser un elemento nodal, e entendíamos que esa fórmula adaptábase moito mellor que todas as demais, especialmente, insisto, porque á hora de traballar cun ben común, como é o patrimonio, entendíamos que a nosa actividade non só debería xerar para nós traballo, senón tamén senón que tiña que ter un certo retorno social.